Bueno, buenos días. Empezamos entonces, cando queirades. Sí? Veña, bo día a todos. Abrimos a sesión extraordinaria do Pleno, que, como vistedes, ten dous puntos, pero, bueno, o máis importante é o segundo. O primeiro é a aprobación das actas das sesións anteriores, sesión ordinaria do 20 de febreiro de 2025, sesión extraordinaria urxente do 13 de marzo de 2025 e sesión extraordinaria urxente do 19 de marzo de 2025. Alguna observación? Alguna... Vale, pois entón votamos. Votos a favor? Entón se aproban por unanimidade as tres actas. Vale, pasamos ao punto segundo, que é a fixación do límite máximo do gasto non financeiro para o exercicio 2025 e a aprobación do Orzamento Xeral do Concello de Miño para o exercicio tamén 2025. Dou lectura á proposta que di: finalizados os trámites de elaboración do expediente do Orzamento Xeral deste Concello para o exercicio 2025, procedeuse por esta alcaldía a súa formación definitiva. O Orzamento Xeral preséntase nivelado, ascendendo no estado de ingresos a un total de 10.539.559,09 euros e no seu estado de gastos a un total de 10.539.559,09 euros. O Orzamento Xeral definitivamente formado contén toda a documentación exixida polo Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Así, acompáñase aos estados de gastos e ingresos os seguintes documentos: memoria da alcaldía explicativa do seu contido e das principais modificacións que presenta en relación co vixente; bases de execución para permitir un mellor desenvolvemento do orzamento; anexo do personal da entidade; anexo dos investimentos a realizar no exercicio; estado de previsión de movementos e situación da débeda; anexo de beneficios fiscais aplicados aos tributos locais; anexo con información sobre axudas recibidas da Comunidade Autónoma en materia de gasto social; liquidación do exercicio 2023 e avance da liquidación do 2024; informe económico financeiro no que se expoñen as bases utilizadas para a avaliación dos ingresos e das operacións de crédito previstas e a suficiencia dos créditos para atender o cumprimento das obrigas exixibles e dos gastos de funcionamento dos servicios e, en consecuencia, a efectiva nivelación do orzamento; informe sobre a avaliación do cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria, regla do gasto e débeda; informe de intervención. Segundo o informe asinado pola Intervención Municipal, o límite de gasto non financeiro para este exercicio deberá fixarse en 9.984.539,34 euros. Acompáñase así mesmo o Orzamento Xeral o cadro de persoal, instrumento necesario para desenvolver a oferta de emprego público deste Concello. En base a todo o exposto anteriormente, considerando o procedimento e o órgano competente para aprobar o expediente do Orzamento Xeral, esta Alcaldía e Presidencia propón ao Pleno desta Corporación, previo ditame da Comisión Informativa de Contas e Facenda, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, fixar o límite máximo do gasto non financeiro para o exercicio 2025 en 9.984.539,34 euros e, en coherencia co mesmo, aprobar inicialmente o Orzamento Xeral do Concello de Miño para o exercicio 2025, quedando fixada a cuantía no seu estado de ingresos en 10.539.559 euros e 9 céntimos e no seu estado de gastos na mesma cantidade, imputando a cada un dos capítulos as seguintes cantidades. Bueno, aí vedes a táboa que xa comentamos outro día na comisión, o estado de ingresos, ingresos corrientes en total 8.971.530,75, ingresos de capital 588.338,50, ingresos financeiros 979.689,84, que fan un total de ingresos de 10.539.559,09. No estado de gastos, tamén en gastos correntes, a cifra é de 9.119.904,87, gastos de capital 864.634,47 e gastos financeiros 555.019,75. Segundo, aprobar o cadro de persoal do Concello en coherencia co mesmo, en cumprimento do artigo 103 bis da Lei 7/85, reguladora das bases de réxime local, a masa salarial do persoal laboral deste Concello por importe total de 516.561,92 euros, debendo proceder á publicación desta magnitude nos termos establecidos polo apartado terceiro do citado precepto.
Terceiro, que considerando que o orzamento definitivo se aproba con efectos de 1 de xaneiro e que os créditos nel incluídos teñen a consideración de créditos iniciais, así como que todas as modificacións e axustes efectuados sobre o orzamento prorrogado enténdense feitos sobre o orzamento definitivo, acordar que as seguintes modificacións sexan anuladas por terse incluídas nos créditos iniciais. A transferencia de crédito 1/2025 aprobada por resolución da Alcaldía de data 11 de marzo de 2025 na súa totalidade. E a transferencia de crédito número 2/2025 aprobada por resolución da Alcaldía de data 20 de marzo de 2025 na súa totalidade. Procederá a anulación de calquera outra modificación orzamentaria que se aprobe no orzamento prorrogado en vigor no período comprendido entre a asignatura da presente proposta e a entrada en vigor do orzamento 2025, sempre que os seus créditos e previsións se teñan comprendido no mesmo e a maiores así se determinen na súa parte dispositiva. Cuarto, que o orzamento xeral para 2025 e o cadro de persoal unha vez aprobados inicialmente polo Pleno e previo anuncio no boletín oficial da provincia se expoñan ao público por prazo de 15 días hábiles a efectos de reclamacións. Quinto, que no suposto de que non se presentasen reclamacións contra o presente acordo de aprobación provisional, o orzamento xeral e o cadro de persoal se considerarán definitivamente aprobados. En caso contrario, o Pleno disporá dun mes para resolvelas. E sexto e último, que unha vez aprobados definitivamente se proceda á publicación do orzamento resumido por capítulos e do cadro de persoal no boletín oficial da provincia, simultaneamente ao envío ao boletín remitirase copia dos mesmos á Administración Xeral do Estado e da Comunidade Autónoma. Bueno, outro día na comisión tivemos ocasión de contrastar algúns comentarios e algunhas aclaracións. Non sei se hoxe queredes comentar algo ou aclarar algunha cousa ou... Pois, Fátima. Bueno, bons días a todos. Bueno, pois por fin o Goberno Municipal trae ao pleno os presupostos do 2025. Non vai sen tempo, xa que se presentan aos 4 meses dos que tiña que ter entrado en vigor. O Grupo Municipal do Partido Popular, despois de analizar os documentos, non pode máis que dicir que unha vez máis o Goberno Municipal mostra que non ten un proxecto para Miño. Se ben xa na prensa publicitouse que son os presupostos máis altos da historia, o cal é certo, tamén é preciso que fagamos certas precisións que fan este feito quede máis nun postureo político que nunha realidade de investimentos para o pobo. Vou aclarar o que digo. Se vamos á liquidación do ano 2024, podemos ver que a porcentaxe que se adicou a investimentos e que aínda así foi insuficiente foi dun 19,33%. Nos presupostos que hoxe traense a este pleno, o investimento previsto para o ano 2025 é dun 7,99%, é dicir, estamos a falar dun 11,34% menos de investimento. Sei que me vai dicir que ao largo do ano achegan subvencións, mas isto non quita a falta de previsión que este Goberno manifesta unha vez máis e que dá como resultado que, tal como ven pasando nos últimos anos, non sexa capaz de executar os presupostos. Pero esta falta de previsión non só vai en contra do noso pobo, senón tamén na labor de control que temos a oposición, xa que descoñecemos o destino de moitas das partidas presupuestarias que levan conceptos xenéricos. Por todo iso, o Grupo Municipal non pode apoiar nos presupostos que se presentan fora de plazo, nos que a inversión redúcese a un 7,99% e no que moitos das partidas descoñecemos as súas finalidades, xa que non estamos en condicións de dar un voto de confianza ao Goberno, xa que en anos anteriores mostraron a súa incapacidade para executar o presuposto e o que nos obriga a ter unha posición de desconfianza en canto ao proxecto para 2025. Listo, vale, moi ben, moitas gracias. Alberti. Moi bo día a todas. Desde o BNG sí que analizamos tamén polo miúdo a proposta de orzamento do Grupo de Goberno e teño que dicir que esta situación xa vivimos. Non só porque esta proposta chega fora de prazo, porque os deberes hai que facelos antes de ano novo, senón porque sen unha liña clara, continuismo e dar as costas a medidas mesmo aprobadas polo Pleno Municipal. Digo continuismo porque un orzamento moi similar ao presentado en anos anteriores. Parece que con cambiar o ano o traballo xa queda feito, mas tamén debemos ser xustas e dicir que hai cambios que poderían verse como sustanciais e máis se escoitamos que son os orzamentos máis altos da historia do noso Concello. Os ingresos aumentan, xa que por primeira vez aparece recollido 100% do IBI da P9, uns 230.000 euros, que o Concello xa percibiu o ano pasado. O pos adicional da Deputación, porque algo bo ten facer o orzamento tarde e podes incluir unha partida que o ano pasado non deu tempo ou o ingreso de case 1 millón de euros do novo préstamo.
e da man de máis ingresos chegan máis gastos. Como dicía, uns atenden ao plan provincial, o grosso do capítulo 6 de investimento, ao pago derivado da nova sentencia judicial e os xuros aparellados ou os novos contratos do SAF ou da limpeza de mantemento de parques e xardíns. Fora diso, case son un calco, que en datos macro non é algo malo, só que son moi parecidos aos do ano pasado, que tamén, como dicía, foron aprobados fora de prazo. Mais o debatível é o fondo e é o motivo polo que estes orzamentos non contarán co apoio do BNG na súa aprobación inicial. Como dixemos o ano pasado, se do BNG dependese, o orzamento sería diferente, porque sempre haberá matices, filias e fobias na redacción do documento. Mais o que vemos é unha falta de consideración do Goberno Municipal ao propio Pleno e aos acordos que toma. Desde o BNG presentaremos alegacións a este orzamento sempre coa man tendida ao Goberno Municipal e coa intención de chegar a acordos, polo que nos absteremos nesta votación. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois, lóxicamente non esperaba un voto favorable, eso sería non vivir neste mundo, non? Pero ningún voto favorable nin do Grupo Popular, nin do Grupo do BNG, do Grupo Mixto, mellor dito. Vamos a ver, evidentemente, todas as explicacións que vos din en plenos anteriores, en comisións nas que tuvemos falado deste tema, se vos acordades, un dos temas que provocaba precisamente que o orzamento estuvera pendente de elaborar era precisamente sacar o contrato de servicio de axuda a domicilio que, como sabedes, incrementouse considerablemente con respecto ao contrato que tiñamos o ano pasado. Por lo tanto, para que eso poidera estar recollido no orzamento, pois a verdad que, mentre non se pechou ese contrato, pois non se poido elaborar o presuposto para ter un presuposto, como decíades, aceptable e precisamente que non tuvera que estar modificándose constantemente. Nesa mesma situación estaba o contrato de mantemento de zonas verdes, non? Mantenimento que, como sabedes, está caducado o contrato, está en prórroga. Bueno, mellor en prórroga non, está vencido, está, polo tanto, en proceso tamén de licitación. Hasta que elaboramos todos os pliegos e todo o proceso de como vamos ahora a levar o mantemento de cara, polo menos, aos próximos 10 anos ou 15 anos, non? 10 anos son o contrato, 15 anos. O próximo contrato será por 15 anos, precisamente para que non se desactualice tanto, porque con 25 anos comprenderedes que un contrato de mantemento de zonas verdes queda desactualizado ao pouco, porque ao longo de todos estes 25 anos que pasaron, se fixeron novas zonas verdes, houbo ampliacións, houbo melloras e houbo diferentes conceptos que se foron cambiando nese contrato. Entón, agora queríamos metelo tamén neste orzamento e por iso precisamente tamén esperamos a ter eso pechado, que supoño que sacaremos ahora a licitación en breve. Falamos de que o orzamento é tarde. Claro que tarde. O orzamento por lei tiña que estar elaborado antes, pero máis vale que sea tarde que sea anómalo ou que sea incoherente e que lóxicamente despois non dé a posibilidade de exercer as nosas funcións que temos que facer como responsables públicos dos cartos dos veciños. Entón, en efectivamente, se produce un incremento, é o orzamento máis alto da historia de Miño, supoño que para o ano que ven tamén crecerá, eso esperamos. Por qué? Por varios motivos. Un, porque efectivamente hai 1 millón de euros que, como sabedes, acadamos fai pouco para pagar a unha serie de familias que estaban expropiadas polo proceso de urbanización de Costa Miño Golf, donde o goberno daquel entonces e gobernos sucesivos fixeron os seus deberes bastante mal. Eso sí que os facían bastante mal, porque de feito provocaron que Miño teña unha débeda de 25 millóns que houbo que pagar os expropiados, xa que a empresa, que, como dicía algún concelleiro naquel momento, fadeses máis que un banco, xa se veu. Fadesa non está e quen ten que pagar é o Concello de Miño e, polo tanto, os veciños de Miño. Aínda así, de ter toda esa débeda acadada por aquela neglixente xestión daqueles señores, pois ainda así fomos capaces de ir recortando e reducindo a débeda cunha cuantía certamente importante, non? A débeda reduceuse a 19 millóns e pico, e agora temos que incrementar ese millón máis, e como xa sabedes, que vos lo comentei en varias ocasións, probablemente po ano que ven, unha vez que se resolvan outros reclamacións que están no contencioso, probablemente salga outro millón máis que haxa que pagar a outras familias que xa serían, esperemos, as últimas.
Bueno, tamén hai un crecemento dos ingresos corrientes porque non solamente aumenta a actividade económica, sino tamén, non sei quen de vos o apuntaba, tamén sabedes que se logrou que a autopista non teña a bonificación do IBI. Sabedes que a autopista pasa polo Concello de Miño, igual que por outros concellos, desde Vigo, Santiago, Coruña a Ferrol, pois no tramo que lle corresponde a Miño, pois ao eliminarse esa bonificación que tiña dun 95% dese imposto, pois supón un incremento xunto cos ingresos corrientes de outros 0,5 millóns. Tamén hai maiores importes de subvencións de capital, non? O posto adicional que citábades, e tamén a reforma da nova escola infantil que queremos construir e que está subvencionada tamén. Bueno, pois esos ingresos tamén se contemplan e, polo tanto, pois fai que a partida de subvencións de capital crezcan considerablemente. E logo tamén hai maiores importes por transferencias corrientes porque sabedes que ao ir medrando a poboación, pois é a suerte que temos tamén, que supoño que por un traballo que se foi facendo ao longo destes últimos anos, pois ao ir medrando a poboación tamén as transferencias de impuestos, transferencias corrientes do Estado por participación nos tributos, pois tamén aumenta. E tamén aumenta, como decía, na partida de gasto aumenta o contrato de servicio de axuda a domicilio, pero, lóxicamente, na partida de ingreso tamén aumenta pola parte que subvenciona a Xunta de Galicia nese servicio de axuda a domicilio. Logo, repetir o que xa dixen antes, non? Que a nova contratación do SAD, do Servicio de Axuda a Domicilio e do Servicio de Limpeza e Mantemento supón un gasto, supón incrementar o gasto en 0,8 millóns. O principal das sentencias a favor dos propios de Fadesa supón incrementar tamén o gasto en 0,60, o gasto corrente, e logo o maior volumen de inversións de 0,5, porque, se vos recordades, o ano pasado as inversións estaban en 413.000 euros, e este ano son 800, perdón, estou non dicindo mal, o ano pasado eran 47.000 euros, e este ano son 588.338, é dicir, hai un incremento de 450.000 euros a maiores. E despois afrontar o maior importe de gastos financeiros, que tamén supón esas sentencias que tuvemos a favor dos expropiados, supoñen un incremento do gasto e do principal das fincas en 0,5 millóns e dos intereses a favor dos expropiados pois de 0,4 millóns. Polo tanto, está nivelado o orzamento. O orzamento, como dixen xa no seu momento, son 10 millóns e medio, e esos 10 millóns e medio supoñen un crecimento de 2,3 millóns con respecto ao orzamento do ano pasado. Entón, bueno, pois pode ser continuista, pero eu prefiro un orzamento continuista donde se incrementan os ingresos e así a súa vez tamén podemos facer fronte aos gastos que temos que asumir como concello. Hai unha parte de gastos que nos gustaría non ter que asumir, pero, como se suele decir, a la herencia te tienes que remitir. Entón, xa sabedes que a cantidade que tiñamos que amortizar cando asumimos o goberno no ano 19 de préstamo rondaba os 2 millóns de euros, e agora estamos en 500.000 euros anuales. Nos gustaría non ter que pagar 500.000 euros, claro, con 500.000 euros cada ano faceríamos un montón de cousas, pero gracias á labor que se fixo desde o grupo de goberno conseguimos que o Ministerio fora ampliando o plazo de pago, e polo tanto ampliar o plazo de pago da débeda pois tamén nos permite que a cuota anual sexa menor. Entón, bueno, pois é unha cuestión que temos aí, é unha espada de Damocles que está aí pendente e que estará pois hasta que se dé amortizada a débeda. E a débeda, en principio, como sabedes, o Ministerio, cas negociacións que fixemos con eles, pois foi ampliando o plazo hasta o 2050. Entón, pois, hasta o 2050 teremos que ir pagando unha cantidad similar aos 500.000 euros anuales. Pois claro, esos 25 millóns de euros, pois, home, era mellor non telos que pagar, pero están aí e, polo tanto, eso tamén nos condiciona considerablemente, pero ainda así non somos pesimistas, creemos que a actividade económica vai seguir crecendo, estámoslo vendo este ano, sigue crecendo a poboación, sigue crecendo a demanda de terreos, sigue crecendo a demanda de vivenda, estamos vendo tamén que un dos aspectos
que nos preocupaba moito fai anos, que eran os esqueletos que se vían por todo o Concello, a imaxe esa deteriorada que se vía na máis entrar en Costamiño. Bueno, pois vemos que iso estáse rematando, non? E outros esqueletos de edificacións que estaban sin rematar, que quedaron aí paradas por concursos de acreedores das promotoras, pois vemos que esos edificios que están volvendo a poñerse a funcionar e que se van a rematar, e polo tanto eu espero que se vendan, porque de feito, polo que me comentan algúns dos constructores, incluso están vendendo xa pisos sin ter ni siquiera empezado a obra de remodelación e demais. Bueno, eu creo que iso é unha boa señal, e creo que de aquí en adiante espero que neste ano teñamos tamén boas noticias en outros aspectos, e bueno, pois iso nos permita crecer nos supón, como vistedes que o dixen antes, nos supón máis ingresos pola participación de tributos no Estado, pero a súa vez tamén nos vai a supoñer máis demandas, porque cantos máis veciños haxa, pois tamén hai máis veciños con necesidades, e polo tanto temos que ir reorientando tamén a cubrir unha serie de necesidades que os novos veciños van a solicitar, e os veciños que non son novos, pois tamén que están solicitando, evidentemente. Temos moita superficie do municipio en ámbito rural, e aí tamén non temos que esquecer que aí tamén se necesitan facer moitas inversións e moitas actuacións. Estamos intentando, pero bueno, dentro desos condicionantes que antes decía, pois eu creo que estamos dando un paso importante, e bueno, eu creo que esta é unha noticia moi positiva para Miño, e lóxicamente cada un opina e vota o que considera oportuno. Ahora, xa me gustaría a min que fai 15 anos houberon os orzamentos desta estrutura e desta calibre, pero non os houbo. E agora temos isto, pois gracias a un traballo que se está facendo, pois co apoio, lóxicamente, do equipo de goberno, porque vexo que o apoio dos grupos da oposición non está presente. Bueno, pois nada máis. Non sei se queredes comentar algo máis. Sí. Eu remataba a intervención dicindo que a mantendida o apoio sí que podería por parte do BNG non habería problema, pero habría que falar as cousas, e nos múltiples ocasións a través de os diferentes plenos ordinarios, ou mesmo tamén outros anos facendo alegacións aos orzamentos, pois achegamos as nosas propostas, que poden gustar máis ou menos, pero sí que intentamos achegalas na medida das nosas posibilidades. Sí que comentábase de que eu tamén entendo que unha desculpa, unha justificación, pois a tramitación dese contrato tan grande como para adiar a aprobación do orzamento deste ano. É certo que se o orzamento se aproba en tempo e forma, hai outros mecanismos para dotar de máis cuantías a partida para servizos sociais, no caso concreto do servizo de atención a domicilio. E tamén hai que poñer outra cosa en riba da mesa, por non sí que nos gustaría poñer outra cuestión en riba da mesa. No ano 2022 o orzamento aprobouse a finais do ano 2022. O 2023 estivo prorrogado, datos tamén do Concello, 10,1 millóns de euros. O ano pasado diminuiu porque foi aprobado a comezos de ano. Había unhas partidas coas que non se podía contar porque non eran consistentes, por así dicilo. Por eso tamén facíamos referencia á cuestión do post. Seguramente, non sei se a poñerlle unha vela a un santo, se para os orzamentos de 2026 se aproban en tempo e forma, case unha aposta segura que serían menor en canto a contía aos deste ano, simplemente porque hai uns fondos que son transferencias de outras administracións coas que non podes contar a hora de elaborar un orzamento sen ter comezado a anualidade. Nos, desde o BNG, non estamos dicindo que estes orzamentos sexan malos, para nada. O que sí que estamos dicindo é que son melloráveis, e melloráveis tamén tendo en conta a propostas que este pleno acordou. En primer pleno deste mandato, declaración, por poñer un par de exemplos, primer pleno deste mandato, declaración de espazo natural de interese local das Marimas do Baxoi, nunca se contemplou unha partida para rematar a tramitación. E hai xusto un ano tamén se aprobou por este pleno medidas de inclusión a diferentes colectivos, e tampouco se puxo en marcha nada, e nos gustaría que houbese unha partida específica para iso. Son cuestións que poden mellorar este documento, nos as achegaremos, e logo cando se resolvan, veremos a sensibilidade tamén do pleno. Moitas grazas. Moi ben. Bueno, pois gracias. Eu dous matices con respecto aos orzamentos do 2022 e 2023. Se recordades, naquel momento houve
un importante incremento nos orzamentos porque tiñamos unha subvención do IDAE para levar a cabo toda a transformación da iluminación de todo o municipio, que sabedes que foran 2,5 millóns. Entón, por iso crecían tanto os gastos como os ingresos. Eso fora un feito puntual. Neste caso, evidentemente, este incremento do orzamento contempla este 1 millón de euros de crédito que solicitamos e que nos concedeu o Ministerio. Pero para o ano que ven, por desgracia, vamos a ter outro 1 millón, como acabo de decir fai un rato. É dicir, probablemente teñamos outro 1 millón. Eso tamén é unha partida atípica. Pero eso non quere decir que o orzamento non crezca. Simplemente con ver os ingresos corrientes, vemos que o orzamento crece. E crece considerablemente. Por maior recaudación, sin subir para nada os impostos. Recaudación por transferencias corrientes, como decía, en función do incremento de poboación, pero tamén recaudación polo incremento da actividade. É moi importante. Miño ahora mismo está sendo un destino prioritario para moitos veciños da comarca e xente incluso de fora da comarca que están vindo a Miño, e iso está promovendo maior vivendas, maiores asentamentos de poboación, e o vemos mes a mes no crecemento de poboación censada. Eu este mes asinei 56 altas no censo do municipio. Cada mes estamos no entorno de 50 persoas novas no concello. Eu creo que iso non é unha cuestión negativa, eu creo que é unha cuestión positiva, que se reflexan números, nos intentamos recoller eses números e, desde logo, para min é unha esperanza positiva en que Miño siga crecendo, porque que a xente queira vir a vivir a Miño, eu creo que non é nada negativo, ao contrario, é algo positivo. E supoño que será por algo que se estará facendo ben. Eu non creo que sexa por unhos orzamentos ou por unhas cuestións que fixéramos mal. É verdad que a veces hai xente que traslada e dice que temos nos en contra da urbanización de Costa Miño porque a culpa da débeda e tal, que a culpa da débeda non ten a xente que vive na urbanización, nin a urbanización. A culpa da débeda a teñen os gobernos que naquel momento foron os causantes dese problema. Se as cousas houberan tramitado como se tiñan que haber tramitado e se houberan solicitado os avais que se tiñan que haber solicitado, pois evidentemente non estaríamos na situación que estamos. Nós non estamos para nada en contra da xente que vive na urbanización, pero para nada, ao contrario. Nos puxémonos desde o principio, me refiro desde o principio do proceso expropiatorio, sempre de lado dos veciños expropiados. Porque non sei se vos lembrades, os veciños expropiados viñan ao Concello a reclamar apoio e os gobernantes daquel momento se poñían do lado de Fadesa cos seus recursos, asesores jurídicos, asesores económicos e demais, e se poñían do lado de Fadesa, do lado dos abogados de Fadesa. E se poñían en contra dos veciños de Miño, que foron expropiados. Por lo tanto, nós estuvemos do lado dos expropiados e estamos do lado da urbanización e da xente que vive na urbanización. Por iso estamos facendo esta reforma tan importante no pliego de contrato de zonas verdes. Si sabedes, fai 6 anos, 7 anos, nos encontramos con que o Concello incumplira uns dos compromisos que tiña ca empresa, que tiña que facer a recollida de basura, e incumplir o acordo que tiña con eles, levando a empresa de recollida de basura a ter que demandar ao Concello. Entón, eso eu creo que é algo que non é achacable a este goberno. Despois, o contrato de zonas verdes, evidentemente, na urbanización Costa Miño Golf, que é unha urbanización creada despois de haber asinado o Concello o contrato de mantemento de zonas verdes, esa urbanización foi creada despois, polo tanto non estaba o mantemento dentro de contrato. E nos estuvemos, pois así como se poido, mantendo a limpeza das zonas verdes de Costa Miño Golf, pois con contrato, non con contrato, pero con acordos fora do contrato, con contratacións puntuais. E, pois agora o que estamos facendo é metendo toda esa zona, toda esa urbanización, metendo dentro do contrato de zonas verdes para que a periodicidade sexa a mesma que de calquer outro xardín, de calquer outra zona verde e de calquer outro lugar verde. Entón, que se me diga que isto é continuista e que parece que non hai ningún tipo de transformación a futuro, pois eu, a verdade, teño que decir que non estou de acordo con eso, pero, cada un, lóxicamente, libre de opinar, incluso hasta de decir o que queira. Pero os feitos demostran o contrario, e me remito aos datos. E o vade saber, cando saquemos o contrato de licitación de zonas verdes, o vade saber a transformación que se vai facer. Evidentemente, vamos a ver quen se presenta a licitación, quen gana o concurso e tal, e despois como funciona a
a execución do contrato, pero bueno, desde logo, desde o Concello estamos poñendo todos os medios e todos os esforzos para eso. Estamos facendo moita contención en algúns gastos precisamente para que se poidan asumir esta serie de gastos que para min son principais. É dicir, nós non podemos ter un contrato de mantenimento de zonas verdes na que non este incluída a urbanización Costa Miño Golf. Por qué? Porque unha parte importante é a do Concello, igual que está incluída Bemantes, Perves, Callobre, Carantoña, Leiro e os demais parroquias, non? E Castro. Entón, Costa Miño Golf pois tamén requiere unha atención e por eso o estamos metendo. E iso que requiere? Requiere un esforzo adicional, como decía, de casi entre eso e máis o SAD, casi 0,80 millóns, é dicir, casi 1 millón de euros. É un esforzo adicional. Entonces, claro, min gustaríame gastar máis en moitas outras cousas, pero creo que o básico o temos que facer cumplir. E, de feito, como sabedes, aprobamos en novembro, que teremos que sacalos ahora a licitación, unha serie de acondicionamiento de camiños e rede de abastecemento de saneamento novas que tamén están demandándonos nos distintos lugares do municipio. E creo que eso tamén é prioritario. Entonces, bueno, pues temos que facer esas cousas. Logo, xa cando estén todas esas cousas prioritarias asentadas, este todo máis ou menos cuberto, pois sí, hombre, despois sí que podremos ao mellor facer outras cousas un pouco, digamos, menos necesarias. Bueno, sempre van ser necesarias, evidentemente, pero, bueno, menos importantes, se acaso. Entonces, eu creo que, bueno, desde logo eu creía, esperaba que xa ibades a non apoiar os orzamentos, pero, bueno, os argumentos tamén eu creo que se poden traballar un pouco máis. Eu creo que decir cousas genéricas, pois tampouco non ten moito xeito, non? Bueno, pois non sei se queredes algo máis, senón votamos entón. Bueno, pois votos a favor, 7 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra, e abstencións, unha abstención. Moi ben, pois queda entón aprobado por maioría absoluta. Pois tramitaremos o orzamento. Entón, se vas a presentar alegacións, como eso vai retrasar a entrada en funcionamento do orzamento, che pediría a Alberto que as presentes o antes posible para ver se resolvemos xa o antes posible se entra en vigor o orzamento, porque aunque parezca unha tontería, canto máis se siga retrasando, pois é un perjuicio que se lle está facendo ao Concello. Non vexo a necesidade de facer as alegacións, pero cada un está libre de utilizar o marco xurídico que está en vigor, e desde logo, se xa vos queixades de que entran tarde e ahora ainda encima facemos alegacións, pois entran máis tarde. Entón, claro, eu non sei, bueno, pero xa votamos. Se é breve, sí. O sea que, non sei se é a sensación que pode quedar, pero para nada vai ser culpa do BNG se presenta alegacións a tardanza en aprobar estes orzamentos. Volvo a dicir, se estiveran aprobados en tempo e forma, que é o que nos gustaría, pues, o 1 de xaneiro xa poderíamos ter orzamentos. Simplemente, vanse demorar 10 días, 15 días os que establece a lei, porque están fora de prazo. E nos estamos seguindo os prazos e a normativa vixente, nada máis, que non quere que quede ese pouso de que non se aproban xa por culpa do BNG. Moitas grazas. Mira, tamén vou a ser breve. Se van a aprobar hoxe, se se alega, se retrasa. O que si se vai a causar é un retraso a entrada en vigor do orzamento. Esa é culpa do que presenta as alegacións. O orzamento pode haber entrado antes, pero se o hubiéramos presentado antes, houberas feito as mismas alegacións. Que vas a facer agora? Entón, non digas que polas alegacións, porque as alegacións que vas a facer as podeche haber exposto na comisión ou en calquer outro pleno previo que tuvemos ao longo deste ano. Entón, realmente, o marco xurídico te respalda a que presentes alegacións. E, desde logo, podelas presentar. Agora, eu que che pido, por favor, que as presentes o antes posible, porque así tamén as resolvemos o antes posible, porque o que queremos é que entren en vigor os orzamentos. Por eso, expliquei o motivo polo que se traían máis tarde do habitual, creo que queda bastante claro. Entonces, bueno, que ti tes a posibilidade legal de alegar, vale, pois sí, moi ben, pero o que vas a facer é retrasar a entrada en vigor dos orzamentos. Eso está claro que é incuestionable, é indubitativo, eso non nadie o pon en dúbida que vas a retrasar a entrada en vigor. Os orzamentos van a estar en exposición pública 15 días hábiles, xa é bastante plazo para que esos 15 días hábiles non entren en vigor. Se ademais ti presentas alegacións, pois claro, teremos que respondelas por un pleno, e despois terá que estar outra vez outros 15 días hábiles, non? Despois xa está, bueno, pois entón
comisión e pleno e todo eso. Bueno, pois entonces nada, eu simplemente quería decir isto porque, oye, eu creo que é importante que os orzamentos entren en vigor. Queremos sacar a licitación os contratos e non... Bueno, algo máis? Pois daquela levantamos a sesión, vale? Bo día.